Saúdos, isto é Soltando Estacha, o programa resumo da Liga Galega de Trañeiras, Trofeo Xunta de Galicia. Na fin de semana do 15 e 16 de xullo disputáronse 5 regatas e comezamos coa Liga B en Porto de Meloxo. 39ª bandeira Concello do Grove, terceira xornada da Liga B. Regata celebrada a 6 longos e na primeira das dúas quendas Chapela Uofco B remaba polo carreiro número 1, Ribeira polo 2 e Salgado Perillo polo 3. Ribeira, unha das novidades da temporada nesta liga, chegaba primeira ao remate do segundo longo, seguida por Chapela Uofco e en terceira posición Salgado Perillo. Os do Barbanza, Ribeira os que marcaban a pauta e a metade de regata chegarían con 7 segundos de vantaxe no seu duelo con Chapela, pero a filial, Chapela Uofco, que iría máis. Recortaría un segundiño no cuarto longo, outro segundo no quinto longo e no último definitivo. Espectacular a súa remonta para acabar levándose a vitoria ao sprint. Primeira Chapela Uofco B, segunda Ribeira e terceira Salgado Perillo. Esta é a quenda de honra na que estaba Mugardos a Cabana de Ferrol polo carreiro número 1, Muros Esteirana a líder polo 2 e os locais Amegrove polo carreiro número 3. Chegaba primeira ao remate do segundo longo Muros Esteirana e a igualdade entre Amegrove e Mugardos a Cabana de Ferrol. Os de Ferrol Terra Muros Esteirana igualados na clasificación no máis alto da táboa. Un empate que sí a rachar porque Muros Esteirana estivo imparable en Augas do Grove, en Porto de Meloxo. Vemos aí o duelo pola segunda posición con Mugardos na Cabana de Ferrol liseiramente por diante de Amegrove. Aí estaba a emoción desta quenda porque na primeira posición moi sólida, moi firme a embarcación de Muros Esteirana que se facía coa vitoria en Porto de Meloxo na fin de semana previa a remar como locais. E no duelo pola segunda posición, fíxense que igualdade, acabou entrando por diante Mugardos a Cabana de Ferrol, terceira Amegrove. Aí temos os parciais das quendas, a primeira con ese sprint entre Chapela Uofco e Ribeira e a segunda co dominio de Muros Esteirana con 20 segundos de vantaxe respecto a Mugardos a Cabana de Ferrol, terceira Amegrove. Foise nos poñendo de cara moi pronto, pero bueno, era un campo que estaba un pouco difícil de vogar. Bueno, supoño que os outros equipos se adaptaron un pouquiño peor que nós, porque non fixemos tampouco unha gran regata. Entón, bueno, contentos nese sentido polo resultado. Bueno, a seguir traballando, a verdad. Segunda bandeira da temporada para Muros Esteirana, o equipo adestrado por Beni Fábregas. Na clasificación desta Liga B despois de 3 xornadas, Muros Esteirana líder agora en solitario, 17 puntos, un máis que Mugardos a Cabana de Ferrol, terceira Amegrove, cuarta Chapela, quinta Ribeira, sexta Salgado Perillo. Estamos na Ría de Vigo, Ponte de Rande, para vivir a primeira bandeira feminina Cesantes, Concello de Redondela. Cita histórica por ser a estrea deste evento organizada polo Club de Remo Cesantes, que este ano incorporouse a Liga Feminina. A conxura e o quecemento dos equipos antes de botarse a auga nesta cuarta xornada da competición das mulleres que arrancaba unha quenda inicial na que Castropol remaba polo carreiro número 1, Puebla polo 2 e Salgado Perillo polo 4. O igual que na Liga B, regata a 6 longos, polo tanto 5 viradas e na primeira aí podemos ver como Salgado Perillo chegaba xa claramente por diante de Puebla e de Castropol, que comezaban aí un duelo que ia estar realmente igualado. Salgado Perillo que chegaba coa moral polas nubes despois de a fin de semana anterior despedila en Rianxo cun cuarto posto, e aquí aproveitaba ese momento de fortaleza mental para marcar diferenzas tanto con Puebla como con Castropol, que seguían o seu aí loitando pola segunda posición desta quenda. A illa de San Simón ao fondo e a Ponte de Rande aquí na liña de chegada. Imponíase claramente Salgado Perillo, gañando por 35 segundos e sprint que se levaba Castropol por diante de Puebla. Estamos agora coa quenda de honra con Mugardos a Cabana de Ferrol polo carreiro número 1, Rianxo polo 2, Cesantes Cefical as locais polo 3
E a líder, Chapela Wofco polo 4. A segunda virada xa a líder, que ademais asinaba ata esta xornada, ata esta cuarta xornada, un pleno de vitorias, pois xa chegaba con 10 segundos de vantaxe respecto a Rianxo e Mugardo Sacabana de Ferrol, que se estaban xogando a segunda posición. Cuarta marchaba a embarcación local Cesantes Cefical, iso sí, mellorando os tempos das 3 embarcacións da primeira quenda. Esta é a cuarta virada, con Chapela Wofco cada vez máis consolidada no primeiro posto, e collía vantaxe no duelo entre Rianxo e Mugardo Sacabana de Ferrol a virse da Guadalupe, o conxunto do Barbanza. Aí temos a virada de Cesantes Cefical no seu campo de regatas, e neste ida volta coa illa de San Simón, a vitoria no seu concello para Chapela Wofco, a cuarta da temporada, incontestable. Segunda posición para Rianxo, que se elevaba a duelo con Mugardos a Cabana de Ferrol, e cuarto posto, tanto na quenda como na regata, para o conxunto local Cesantes Cefical, moi orgullosas as anfitrioas. Aí temos os parciais das dúas quendas, a primeira dominada por Salgado Perillo, a segunda por Chapela Wofco, que venceu con 18 segundos de vantaxe respecto a Rianxo. Cada regata un poquito más, intentar darlo todo, y bueno, aunque sabemos que no estamos a nivel de las primeras, pero vamos a darlo todo hasta el final y sin rendirnos. E a ledicia de Chapela Wofco, a súa patroa Olaya Martínez, ondeando a cuarta bandeira da temporada. Facemos unha diagonal no mapa de Galicia, incluso nos saímos del para chegar a Asturias, onde tamén o sábado 15 celebrouse a 35ª bandeira Princesa de Asturias en Castropol, sétima xornada da Liga A, a máxima categoría masculina do trofeo Xunta de Galicia. Finalmente esta regata disputouse en formato contrarreloxo. Aí temos a primeira quenda coas saídas de Summer Tolameu Fandicosta, de Puebla, de Cesantes Rodavigo, de Mecos, de Narón, e completaba esta primeira quenda Rianxo. Foi precisamente a virse da Guadalupe a que xa no primeiro longo estableceu o mellor tempo. Vemos a virada, a segunda Ceaboga, primeiro de Summer Tolameu Fandicosta B, despois de Puebla, Cesantes Rodavigo, que se colocaba con mellor rexistro, moi igualada con Mecos. Tamén estaba nesa pugna Narón, que empezara con forza pero pouco a pouco ia vendo como se lle botaban en riba os rivais os seus parciais, e Rianxo, que se mantiña firme na primeira posición, 11 segundos a metade de regata. Entraba en meta a filial de Meira, melloraba o seu tempo Puebla, que sería 1/10. A entrada de Cesantes, que acadaría unha 8ª posición. Mecos remataría 9ª. La chegada de Narón, que empezara ben, pero acabaría 10ª, antepenúltima. E aquí se imponía nesta primeira quenda Rianxo. Ese tempo de Rianxo era referencia coa que arrancaban as embarcacións da quenda de honra, comezando con Cabo da Cruz B, despois os locais de Castropol, Tirán Pereira. Temos a saída de Chapela Wofco, que non ia ter o seu mellor día, Bueu Ximei e Ares, que lucía a camisola amarela como líder desta Liga A. No primeiro longo, mellor rexistro para os locais, para Castropol. Aí temos a virada de Cabo da Cruz B a metade da regata, mellorando o tempo de Rianxo. E aí temos Castropol, que ia lanzada a conseguir a 5 segundos de vantaxe no primeiro longo respecto a líder Ares. Viraba Tirán Pereira, tamén Bueu Ximei, ningunha se podía chegar a Castropol, e si Ares recortaba, situábase a 3 segundos no ecuador da regata. Máxima emoción coa líder e coa anfitrioa pugnando pola vitoria. A entrada na liña de meta de Cabo da Cruz B, que se situaba momentáneamente con mellor tempo e a durar pouco nese posto, porque Castropol conseguía o mellor rexistro, pero non lle ia dar para conseguir a vitoria. Estamos un poco lejos de las cuatro primeras. Está muy igualado, cada una ganó banderas, cualquiera de ellas puede ganar la liga y nosotros tenemos que aprovechar
desde la segunda tanda, desde donde podamos, picarles ahí un cambio de tiempo o lo que sea, para poder meternos en podium. Co tempo de Castropol non puido Tirán Pereira, menos aínda Chapela Wofco, que tivo un problema nunha virada e perdeu varios postos. Bueusime só puido ser cuarta, e que en si mellorou o rexistro de Castropol, Follares, facéndose coa vitoria nesta vibrante contrarreloxo. Cuarto triunfo da temporada para Ares, aí recibía a bandera Princesa de Asturias, 35ª edición, a Santa Olalla do Lubre, que se impuxo na proba asturiana da Liga A. Aí temos os rexistros desta contrarreloxo, na que acabou vencendo a líder. Primeira posición para Ares, segunda Castropol, o terceiro posto de Tirán Pereira, o cuarto de Bueusimei, quinta Cabo da Cruz, sexta Rianxo, sétima Chapela Wofco, por ese problema que tivo nunha das viradas. E continuamos en Castropol o día seguinte, o domingo, coa segunda bandera femenina Princesa de Asturias. Esta vez non ia ser en formato contrarreloxo, sino que as remeiras, que a tarde anterior estiveran en cesantes na Ría de Vigo, ian disputar unha regata en formato habitual. Dúas quendas, na primeira 3 equipos, saindo polo carreiro número 1 Salgado Perillo, polo 3 Puebla e polo 4 Castropol. Despois do acontecido na véspera en cesantes, semellaba que Salgado Perillo era clara favorita, pero non sucedeu iso, senón que foi Puebla que rematara derradeira última en cesantes, e aquí non deu ningún tipo de opción nin a Salgado Perillo nin a Castropol, que chegaban totalmente igualadas o ecuador da regata. O rexurdir de Puebla, e aí temos a Carmela, que estivo intratable, como dicimos, nesta primeira quenda da bandera femenina Princesa de Asturias. Entraban as da Pobra do Caramiñal na liña de meta, anotándose o triunfo na primeira serie. Nosotros salimos con muchas ganas porque venimos de remar 2 regatas o 3 bastante malas, con malas sensaciones, nos fuimos mal para casa y hoy la verdad que veníamos a por todas, ganamos la tanda, quedamos cuartas además y bueno, nos supimos juntar y salimos con buenas sensaciones, con ánimos para la próxima regata en casa. E Salgado Perillo, que reaccionou para facer segundas a brava por diante do conxunto local de Castropol. As asturianas terceiras nesta quenda inicial. Na serie de honra, Cesantes Cefical, que partía polo carreiro número 1, a líder Chapela Wofco polo 2, Mugardos a Cabana de Ferrol polo 3 e Rianxo polo 4. Nesta quinta xornada da Liga Femenina, pois seguiuse un guión parecido ao das anteriores citas da competición das mulleres, e Chapela Wofco impuxo o seu ritmo dende o principio. Por detrás, bastante igualadas, Rianxo e Mugardos a Cabana de Ferrol. Aí temos a virada de Chapela Wofco con 21 segundos de marxe xa no ecuador da regata. Unha ceaboga moi aberta a que realizaba Mugardos a Cabana de Ferrol, o que aproveitaba Rianxo para poñerse a súa altura. Mentres que Cesantes Cefical aquí melloraba o tempo de Puebla, que fora gañadora da primeira quenda. Pero isto non ia ser así ao final da regata. O que non variou foi a primeira posición de Chapela Wofco, prolongando o seu pleno de vitorias o conxunto da Área Longa. Segunda posición para Mugardos a Cabana de Ferrol, que lle devolvía a xogada a Rianxo respecto á tarde anterior, esta vez Rianxo terceira. E remataba cuarta Cesantes Cefical, pero sin mellorar o tempo de Puebla, polo que obtería a quinta posición nesta segunda bandera femenina Princesa de Asturias. Aquí temos a clasificación definitiva, coa vitoria de Chapela Wofco por diante de Mugardos a Cabana de Ferrol, terceira Rianxo, cuarta Puebla, quinta Cesantes Cefical, sexta Salgado Perillo, séptima Castropol. A entrega da bandeira e da camisola amarela do trofeo Xunta de Galicia, esta vez en Asturias, triunfo de Chapela Wofco. Clasificación xeral da Liga Femenina despois de 5 regatas, Chapela Wofco líder, segunda Mugardos a Cabana de Ferrol, terceira Rianxo, cuarta Cesantes, quinta Salgado Perillo, sexta Puebla, séptima Castropol. E para rematar esta edición de Soltando Estacha, regresamos a Ría de Vigo, en Cesantes. Remaran a tarde anterior as mulleres, e
nesta ocasión tocaba aos homes, aos da Liga A. Sétima bandeira cesantes, concello de Redondela. Oitava xornada na máxima competición masculina do trofeo Xunta de Galicia. As quendas organizáronse segundo os resultados da tarde anterior en Castropol. Na primeira, Narón polo carreiro número 1, Mecos polo 2, San Bertolomeu Fan di Costa B polo 3 e Puebla polo 4. Mecos, a tripulación patroneada por Mónica Torres, que chegaba ao remate do segundo longo, dos 6 que tiñan que completar. As traiñeiras nesta regata, encabeza Mecos, seguida por Narón, terceira posición para Puebla, y en cuarto lugar San Bertolomeu Fan di Costa B, a filial de Meira. Espectaculares as imaxes coa illa de San Simón, e Mecos que non permitiu que se lle achegara. Narón, que continuaba nesta última virada en segunda posición. Habería cambios no último longo. Esta regata en cesantes que o ano pasado provocou unha tremenda explosión na clasificación da Liga. Aí temos a Narón, esa espectacular toma e a entrada por diante do conxunto de Ferrolterra de Mecos. Gañadora Mequiña, segunda posición para Narón, terceira Puebla, cuarta a filial de Meira. Na segunda quenda, Cabo da Cruz remaba polo carreiro número 1, cesante Roda Vigo os locais polo 2, Chapela Uofco polo 3 e Rianxo polo 4. Como se tomaban de referencia para organizar as quendas os resultados da xornada anterior, pois Chapela Uofco, que se atopa entre as 4 primeiras da Liga, non tivera un bo día en Castropol, tivera que rectificar nunha virada e caeu a esta quenda intermedia na que dominou con claridade, demostrando que unha embarcación da quenda de honra. Seguían a Cabo da Cruz e Rianxo, un duelo que estivo moi igualado pola segunda posición, e cesante Roda Vigo, os locais que o que estaba medíndose era os tempos das embarcacións da primeira quenda, sobre todo ao de Mecos. Aí temos a virada de Cabo da Cruz B e de Rianxo, que as seguía. Aí os de Boiro tomaron o mando e cesante Roda Vigo moi pendente do cronómetro para intentar batir o tempo de Mecos. A champa final de Chapela Uofco, que se impuxo con absoluta autoridade nesta quenda intermedia, quitándose a espiña da mala regata da tarde anterior. Levábase o sprint pola segunda praza Cabo da Cruz B, terceira Rianxo, cuarta cesante Roda Vigo. E arrancaba a quenda de honra, tendo moi presente o tempo marcado por Chapela, con Castropol polo carreiro 1, Bueu Simei polo 2, Tirán Pereira polo 3 e a líder Ares polo 4. Aí temos a virada de Tirán Pereira, que estaba remando por detrás de Bueu Simei, que foi a que saiu en cabeza en todas as ceabogas. E Tirán Pereira que conseguía na terceira virada 5 segundos de vantaxe respecto a Ares. Bueu que tampouco tivera o seu mellor día a tarde anterior en Castropol, rematando cuarta. Desta vez mandou, dominou e con vantaxe suficiente por diante de Tirán Pereira e de Ares. Cuarta posición para Castropol, a ría del EO, que estaba intentando superar os tempos marcados nas anteriores quendas, aínda que non podería co de Chapela. Moi firme Bueu, co seu patrón Andrés Ríos, e a entrada en liña de meta para sumar a segunda vitoria da temporada da Maruxía. Aí o celebraban os seus remeiros. Segundo posto, que foi o sprint para Tirán Pereira por diante da líder Ares, e pecharía esta bandeira cesantes concello Redondela a entrada de Castropol. Os tempos das quendas. E a clasificación da regata con Bueu Simei primeira, segunda Tirán Pereira que superou por menos dun segundo a Ares, cuarta Chapela Uofco, quinta Castropol, sexta Cabo da Cruz B. A vitoria de Bueu Simei, que tiña outro triunfo esta temporada tamén na ría de Vigo, naquela ocasión fora en Meira, esta vez en cesantes, recollendo a bandeira concello de Redondela, e a camisola amarela que continúa sendo para Ares. A celebración compartindo a súa ledicia cos seus seareiros.
da tripulación da Marusía. E así finalizou esta oitava xornada. Logo da cal, a clasificación está encabezada por Ares, 88 puntos, 4 máis que Bueusimei. Terceira Tirán Pereira, cuarta Chapela Wofco, quinta Castropol por abaixo, décima Cesante Roda Vigo, undécima Puebla, duodécima San Bertolomeu Fandi Costa B. Isto foi todo, ata a vindeira semana en Soltando Estacha. Encore et encore, et toi et moi, c'est jusqu'à la gare.